A praia de Barraña foi o lugar elixido para o izado simbólico da bandeira azul en Boiro. Nun acto no que, ademais do alcalde, Xoán Xosé Dieste, se contou coa presenza da directora xeral de Conservación da Natureza, Ana María Díaz. Segundo ela, trátase dun exemplo máis do compromiso sostible que dende hai anos se promove dende a Xunta. Para nós é unha satisfacción poder estar nun acto tan bonito e nun acto tan representativo, porque a bandeira azul significa un símbolo de compromiso sostible, de desenvolvemento, de turismo sostible. Este ano 2017 é o ano dedicado ademais pola UNESCO ao turismo sostible e representa que se pode compatibilizar perfectamente o uso e disfrute das nosas praias coa preservación do medio ambiente. Pero evidentemente para poder conseguir esta bandeira que hoxe temos a nosa espalda require dun esforzo, dun compromiso do Goberno galego e, por suposto, dos concellos galegos, os nosos socios que participan na consecución deste distintivo. Pola súa banda, o rexedor boirense destacou a importancia deste distintivo, que premia os servizos e a calidade que se presta, non só nas 6 praias nas que ondeará este ano a bandeira azul, senón tamén nun sendeiro azul, nun centro azul e tamén no Club Náutico de Cabo de Cruz. Para nós é un orgullo e unha satisfacción porque a nosa teima é sempre seguir mellorando, buscar a excelencia, buscar a calidade, e a bandeira azul é un exame que temos que pasar todos os anos, como a Q de calidade, as 3 Q de calidade que temos en Boiro, porque temos 9 bandeiras azules, 6 en praias, un sendeiro azul, un centro azul e un náutico cunha bandeira azul. Esa aposta decidida por a calidade. Con isto que queremos decir? Que estamos invertindo todos estes anos non na bandeira azul, sino que no que é no medio ambiente, na sostenibilidade das praias, no fomento do turismo e mellorar os servicios para os nosos ciudadanos e para as persoas que nos visitan e incrementar o prestixio de Boiro cerca de 45.000 euros ao ano. Temos 26.000 euros normalmente de gasto corriente, non? Que o temos que ter, que é fixo, e este ano vamos a incorporar 20.000 euros máis de inversións en cadeiras para minusválidos, en todo tipo de accesorios, equipos para os socorristas e para todas as instalacións.